A situación segue sendo crítica, pero mellora en algúns puntos. Agora comeza a pensarse xa na recuperación das zonas afectadas. Unha recuperación, como dicíamos, tras unha das peores vagas de incendios que se recordan na historia da nosa comunidade, con máis de 92.000 hectáreas arrasadas no conxunto das 4 provincias. Segundo os últimos datos da Consellería de Medio Rural desta mesma mañá, son eses dous os lumes que continúan activos, os dous na provincia de Ourense, que afectan o concello de Carballeda de Valdeorras, con máis de 4.000 hectáreas calcinadas, e tamén o de Vilariño de Conso e Chandrexa de Queixa, malia que a situación neste último mellorou durante a pasada xornada do sábado coa estabilización dos focos no concello de Chandrexa. Son 9 tamén os lumes que están estabilizados no conxunto de Galicia, entre eles o de Larouco, o peor da historia da nosa comunidade, con máis de 30.000 hectáreas arrasadas, tamén o de Vilaboa e o de Carballedo en Lugo. Controlados outros 4, extinguido dende onte o que afectou o concello pontevedrés de Oia. Nesta tarde máis ou menos está todo controlado. Tuvemos un pequeno reproducción na zona de Acerbaince, pero bueno, hoxe actuaron moitos medios de protección, o sea, de medio rural,